Los mexicanos lo toman con tacos al pastor con su adobe de achiote, chile serrano y especias, guacamole de Michoacán y totopos bien crujientes. Ah, sí, ya. Pero vamos, aquí nos lo tomamos con un corderito lechal y divinamente. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. Antonio Carraro es la marca de tractores que tiene la gama más completa de tractores para viña y hoy queremos presentar esta novedad, el Mac 4 Tony. Ya hace algunos años que empezamos a fabricar los tractores de cadenas articulados para viña y actualmente lo que presentamos es el Mac 4 con transmisión continua. Aparte de otras novedades que hemos ido desarrollando en nuestra gama alta durante estos últimos años, como la cabina Air, cabina de protección categoría 4, y el joystick, que vamos a mostraros ahora con más detalle. Estas cadenas fueron desarrolladas específicamente por Antonio Carraro Ibérica para trabajar en montaña. Como podéis ver, es un dibujo especial que es tan importante para subir en cuestas de 40% para arriba, como también nos protegen en el caso de inclinaciones laterales. La gran novedad que decía antes es la transmisión continua. Como se puede observar aquí, no tenemos ningún tipo de palanca, es una transmisión continua con un grupo hidrostático y 4 grupos independientes que pueden también trabajar secuenciados. No tenemos embrague y lo que tenemos es un inversor hidrostático hacia adelante, hacia atrás, un tractor completamente seguro. En montaña simplemente tenemos que soltar el acelerador y automáticamente el tractor se para. La reversibilidad es una característica de nuestros tractores desde hace muchos años. La reversibilidad nos permite, por un lado, trabajar como un tractor tradicional, trabajando hacia adelante, evidentemente cuando vamos por carretera o cuando hacemos un trabajo tipo atomización. La reversibilidad nos va a permitir hacer otro tipo de trabajos de una forma mucho más cómoda. Desde esta posición podemos trabajar con un portapalé con total comodidad. Tenemos joystick y podemos trabajar con una visual completamente amplia, como podemos ver aquí con la mirilla superior. Y asimismo algún otro tipo de trabajo, como por ejemplo una trituradora reversible. ¿Qué son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas, ¿comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. El joystick es un componente que, aparte de controlar las tomas hidráulicas y subir y bajar los brazos, en la versión Tony también nos permite tener el control de las velocidades con estos dos botones. También podemos ajustar las revoluciones del motor con la ruleta. Y el inversor que tenemos normalmente a mano izquierda también lo podemos trasladar en el joystick aquí a mano derecha, y de esta forma lo que conseguimos es tener todo el control en el joystick, tanto de la parte hidráulica como de la parte de la transmisión del tractor. Esto nos va a permitir que una vez nos hayamos acostumbrado al trabajo del joystick, que no hará falta que lo miremos, tendremos la mano izquierda sujeta al volante siempre, la mano derecha en el joystick, y de esta forma vamos a conseguir trabajar de una forma completamente cómoda. Simplemente la mirada va a estar todo el rato en el apero y en el trabajo que hacemos. Y esto nos va a permitir trabajar mucho más cómodos, poder trabajar muchas más horas y además con la climatización que nos proporciona la cabina va a resultar unas jornadas laborales muchísimo más cómodas. La cabina Air es una cabina categoría 4. Esto es posible gracias a la presurización. La presurización la conseguimos a través de este aparatito que lo que hace es medir la presión exterior y la presión interior, de forma que el diferencial de presión entre el interior y el exterior debe permitir que el aire siempre tenga tendencia a salir. De esta forma, aunque haya una nube de producto tóxico fuera, este producto nunca entrará dentro de la cabina y estaremos ampliamente protegidos. Presentamos también la deshojadora Olmi, una deshojadora que funciona con aire comprimido, y por lo tanto nos permite mecanizar una labor que de otra forma se tendría que hacer manualmente. Las ventajas de deshojar son que nos va a permitir sacar hojas y sacar también acios que estén secos, y por lo tanto va a permitir que por un lado tengamos mejor ventilación y por lo tanto mejor prevención contra enfermedades, y por otro lado va a mejorar la insolación solar y va a permitir una mejor maduración de las cepas. Todos estos productos se distribuyen a través de nuestro concesionario en la provincia de Pontevedra, Agrícola Casado. Calidade e cantidade na vendima 2023 da denominación de orixe Rías Baixas, con 44.358.000 kilos recollidos, un 8,44% máis que na campaña anterior. Unhas cifras que permitirán, segundo apuntan dende o Consello, que a DO manteña as súas vendas no mercado nacional e internacional. A campaña deste ano resúmese en 47 días de recollida, na que estiveron implicadas 166 adegas e 4.628 viticultores. O inicio da vendima na DO Rías Baixas foi o pasado 21 de agosto coa uva destinada á elaboración de escumosos e rematou o 6 de outubro. A maioría da recollida realizouse entre o 2 e o 15 de setembro, 14 días nos que se recolleu o 84% da colleita. O pico acadouse o día 8 cando se recolleron 4,45 millóns de kilos. Segundo o departamento técnico, foi unha vendima tranquila con días inestables, pero cunha entrada da uva en adega cunha gran calidade e perfecto estado de madurez. O rendemento medio por hectárea nesta campaña foi de 9.877 kilos, moi parecido á colleita de 2017. Trátase dun valor superior á media dos últimos 10 anos, que foi de 8.600 kilos por hectárea. As primeiras valoracións dos enólogos de Rías Baixas fan que as expectativas pros viños da anada 2023 sexan moi boas, acadando unha produción estimada de 30.500.000 litros. Con esta perspectiva, o Consello Regulador poderá iniciar a estratexia marcada polo seu plan director 2030. O ciclo da colleita 2023 caracterizouse por un inverno caloroso e húmido e unha primavera cálida e seca, que propiciou unha taxa de brotación do 87,7% cun elevado índice de fertilidade. As mermas supuxeron un valor do 11% cunha incidencia maior na subzona do Condado. Por variedades, as brancas representan máis do 99% da colleita, porcentaxe liderada polo albariño, que roldou os 43 millóns de kilos. Seguíronlle o caíño branco, a loureira, a godello e a treixadura. As tintas representan o 0,74% do total, coa variedade sousón como principal, seguida pola caíño tinto e mencía. En canto á produción por subzonas, o Val do Salnés continúa a ser a de maior produción cun 68,7% do total, seguida polo Condado do Tea cun 17,7% e o Rosal co 12,2%. Los japoneses lo toman con トロ、サーモン、ハマチ、イクラとウニの軍艦巻き、マグロ、生わさび、コシヒカリ、赤酢。 O algo así. Pero vamos, que aquí te lo tomas con un arroz y te quedas nuevo, ¿eh? Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí. A novena edición da Cata Amateur coa que a Deputación de Pontevedra e a Ruta do Viño Rías Baixas celebrarán este próximo domingo 12 de novembro o Día Mundial do Enoturismo no Castelo de Soutomayor tivo unha excepcional acollida e ten xa as súas 100 prazas esgotadas. Con este evento a institución provincial busca promocionar os viños e o produto turístico relacionado co sector vitivinícola na provincia. Na cata, que estará amenizada con música en directo de Dani Barreiro en Friends, e será conducida polo prestixioso sumiller Nacho Costolla, que dará as indicacións necesarias para unha correcta cata, centrándose nas distintas fases visual, olfactiva e gustativa. Daranse a coñecer cinco viños da DO Rías Baixas harmonizados con conservas galegas. Haberá dende os monovarietais de Albariño, plurivarietais, ata elaboracións especiais de crianza sobre leas. Esta novena edición do concurso de cata amateur comezará ás 11 da mañá. Xa na segunda parte da cita, os participantes centraranse nunha cata a cegas na que degustarán tres dos cinco viños previamente presentados, demostrando as súas dotes de cata. 16 adegas asociadas con 20 referencias porán a proba as habilidades do centenar de participantes. Ademais, a partir da 1 do mediodía poderase visitar libremente o Castelo de Soutomayor. O Día Mundial do Enoturismo está promovido pola Rede Europea de Cidades do Viño, Recevin, co obxectivo de potenciar o turismo relacionado co viño e a promoción das zonas vinícolas como vertebradoras de territorios rurais e xeradores de riqueza económica, cultural e patrimonial. Celébrase todos os anos o segundo domingo de novembro e durante esta xornada teñen lugar diferentes actividades festivas e culturais en toda Europa. As adegas tamén se suman a esta celebración. Por exemplo, Martín Códax prepara un túnel do viño pro sábado 11 de novembro. Aquí os participantes poderán coñecer de primeira man e degustar as diferentes elaboracións da adega, acompañadas de queixos con denominación de orixe galega. Haberá tres sesións, ás 12, á 1 e ás 5 da tarde, e o prezo é de 12 euros. Pola súa banda, Mar de Frades propón a experiencia Innovación e Paisaxes, que permitirá aos visitantes adentrarse no ADN da adega e coñecer de primeira man os proxectos de investigación que actualmente se levan a cabo. Poderán visitar o viñedo a pé de adega, percorrer as diferentes salas de investigación e degustar os viños. Será o domingo 12 de novembro cun prezo de 45 euros por persoa. A Feira Castes volverá a reunir en Vilagarcía a profesionais e amantes do mundo do viño. Seis edicións do Castes pois xa indica que xa non é un soño, unha idea que tivo Sito no seu momento, sino que xa é un evento que é unha referencia no mundo do viño. Sendo unha zona que temos uns magníficos viños, pois dende logo Vilagarcía non podía permanecer allea a este ámbito, este campo, e dende logo pois o Castes, estas edicións do Castes, esta sexta, nos permite que eses días todas aquelas persoas que teñan que ver co mundo do viño pois estén aquí na nosa cidade. Como digo, desde a parte profesional representa sin lugar a dudas a feira que ten máis criterio a día de hoxe a nivel Galicia. Isto é sumamente importante, non? Estamos afeitos a encontrar un sinfín de actividades, ferias ou como queramos chamalas, pero na maioría dos casos, bueno, non son feiras pensadas por profesionais do viño, como neste caso Sito, para profesionais do viño ou para amantes ou para persoas que lle gusta o mundo do viño, non? Wine lovers que lle chaman A cita comezou o día 8 coa precata na que se valoraron as mellores elaboracións participantes. Esa mesma xornada na Praza de Abastos celebrouse o curso de iniciación á cata. Dunha tipoloxía de bodega que ao mellor, noutras feiras non teñen cabida, polo tema comercial, loxicamente non estou falando mal, me refiro deste tipoloxía de ferias, pero unha feira totalmente distinta ou máis unida a este pequeno mediano produtor. A selección de bodegas é moi importante para nós, todos os anos traballamos moito nelas e intentamos dar visibilidade a proxectos novos, proxectos xa. Que están máis que consagrados ao fin e ao cabo. A parte central da programación será a fin de semana do 18 e 19 de novembro. O sábado celebrarase pola mañá unha mesa redonda ao redor do concepto Slow Wine, que aposta polo quilómetro cero e por aplicar a mínima intervención no viñedo. Xa pola tarde entregaranse os premios aos viños gañadores. Farase unha mesa redonda donde invitamos expresamente a Slow Wine, que é de Slow Food Coalition. É un movimento internacional moi interesante que está presente a nivel internacional en moitos países, en Italia, Alemania e Estados Unidos, que levan anos facendo, velando polo quilómetro cero, que agora está tan de moda, eles comezaron nos anos 80. Fala un poquiño de regionalismo, da importancia no caso de Slow Food, de Slow Wine, fala un pouco do mirar polo rexenerativo do terreo, mirar hacia a viña, mínima intervención. Penso que son cousas que se cumplen lóxicamente en todas as adegas que veñen a Castes, porque falan do seu territorio, velan polo seu territorio, lóxicamente. O domingo 19 celebrarase o Campeonato de Cata Internacional. Participarán 30 equipos, todos eles profesionais chegados de diferentes puntos de Europa. Á 1 da tarde comezará a feira na Praza da Verdura, na que participarán máis de 80 adegas. Este ano, por exemplo, teremos sobre 8 adegas de Italia que van a facer todo o esfuerzo para acercarse aquí a Vilagarcía e enseñar un pouquiño o que é o seu Piamonte natal. Van a chegar adegas desde Francia, de Borgoña, do resto da península e de Italia. Galicia é moi importante, Galicia sempre é un 40%, é importantísimo que quede sempre referenciado fora das adegas que normalmente coñecemos a nivel popular. A programación continuará os días 25 de novembro e 2 de decembro. Celebrarase o túnel do viño no primeiro piso da Praza de Abastos. Poderá a xente degustar todos os viños, esta vez explicado por varios sumilleres, dos viños que foron partícipes en Castes. O túnel é gratuito, pero é necesaria a inscripción previa. Que son cultivos sin? Son cultivos sin sorpresas, sin sustos, cultivos sin trabajo añadido, sin nervios, sin agobios, sin complicaciones. Cultivos sin malas hierbas. ¿Comprendes? Cultivos sin. Con Touchdown Premium y su nuevo System 4, el herbicida cargado de tecnología. Syngenta. Solucións para a viña. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A los franceses les encanta con... Poularde de Bresse rôtie à basse température, champignons glacés au vin blanc et soufflé de pommes de terre Mona Lisa à la crème de camembert tiède. Más o menos. Pero nosotros lo tomamos con un pescado bien fresco y tan a gusto. Albariño Rías Baixas. Gusta allí, gusta aquí.